Nadal que é cousa dos veciños. Contan coa axuda do Concello, pero son os propios veciños os que iluminan e decoran as súas parroquias e os que organizan eventos para encher o seu Nadal de emoción e sentimento. En Vilaboa, o Nadal é cousa dos veciños. Aínda que contan coa colaboración do Concello, que lles facilita a conexión segura das luces e a suma factura eléctrica, son eles, as asociacións e colectivos parroquiais, quen decoran cada recanto, quen organizan actividades e quen manteñen viva unha tradición que xa é propia do Concello. Primeira parada e xa papando. Este é o mellor que hai aquí, non sabes ti como está. Cal é o secreto para que este tan bo logo este chocolate? Revolver nel. Como organizades todo isto? Somos un grupo de veciños todo ao largo da carretera. Por setembro así xa vemos maquinando que facemos, que non facemos e xuntámonos e cada un ten unha idea e levámola a cabo así. A min ocurrense máis ideas e despois un pouco entre todos pois vámolas poñendo en funcionamento. Este ano pois quixemos facer unhas casiñas pequenas que están no fondo pois para potenciar as antiguas casas que había nesta calle, pois tendas antiguas, bares antigos e cousas que había fai moitos anos. Coa parroquia reunida traballando para construir isto. Cantas persoas traballades arreo para que isto sexa posible? Pois sobre 30 persoas, máis ou menos. Hai uns anos que non había tanta unión e empezamos a facer isto e o primeiro ano éramos 4 locos, o segundo ano xa éramos uns pouquiños máis e a xente vai arrimando o ombro e pasa e dixe, jo, que bonito vos está quedando, tal, e anímate un montón. Podemos atopar un globo, podemos atopar un fotocol, un árbol de Nadal para sacar fotos de baixo, dúas persoas que sacrificaron todo o seu tempo libre para poder leválo a cabo, que son os nosos Manolo e Benito particulares, que valen para todo. Bueno, pois isto é un Belén que meu pai empezou a facer desde pequeno. Ele encantaba ya a Navidad e desde pequeno foi montando e comprando figuras ano tras ano. E hasta que empezou a facer o Belén con movimento e a facelo así grande. Cando el faleceu, os veciños decidiron poñelo aquí fora para lucilo e cumprir un dos seus soños, que ao final era enseñarlle a xente o que el tanto lle encantaba, que era montar o Belén. A veces, inda que pensas que aquí estamos cercas uns de outros, a veces non nos vemos. E isto tamén dá para xuntarnos, sabes? Que ahora miras e miras moita luz, pero o día que se apaga queda como unha tristeza. É bonito mirar este mes así, todo alumeado.